¿Qué es? ¿Qué es? Saben así. Y va un señor ahí con unas chalanas, unha voz. Queredes patacas? Uy, patacas? Non, non queremos patacas, como vos querer patacas, quita de aí, vai para lá. Bueno, el señor. Bueno, se va así, no, se va. Sigue detrás de Atlantis. E volven a escoitar. Non será mesmo, señor, non? Claro, vai. Queredes patacas? Ai, que carallo, que xa che dixemos que non queremos patacas. Cuidado, que non queremos patacas. Patacas, que isto é un transatlántico moi grande, ten unhas países enormes, non queremos patacas. Dale. Ai. Bajo. Sigue el puta. De repente vai a luz, queda sin luz, non ven nada de nada. Pero o transatlántico sigue navegando. Sí. Si non? Porque foi escoitado. Mira, como vuelva a ser o das patacas, vamos, te pego un berrido que... A ver, que pasa, oh? Queredes velas? Velas? Pero ti estás de coña, pero cantas velas hai aí? Mamona. Levas 4 velas de nada, que es un transatlántico.